Que tal? Boas tardes, benvidos de novo a unha nova emisión dende a canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán en directo dende a Vila de Ogrove, neste pabillón Novo Monte da Vila, onde seguimos a disfrutar xa das finais tanto masculino como femenino nesta categoría senior da balonmán galego, unha primeira final que vai a enfrontar Unión Balonmán Lavadores B contra o Balonmán Reconquista, ese derbi vigués, para dilucidar quen se vai a levar o pasaporte a unha fase de ascenso a categoría nacional, neste caso a División de Honra Plata, polo menos o pasaporte para disputala. Despois outra cousa vai ser conseguir o ascenso, no, que esa será outra das batallas, collendo moitísimo colorido, moitísimos asentos ocupados aquí no Monte da Vila. E xa temos tamén a María no centro da pista cos adestradores protagonistas. María. Boa tarde a todos e a todas, balomaneiros e balomaneiras. Benvidos ao novo Monte da Vila. Estamos a piques de comenzar a final femenina, unha praza en xogo para a fase de ascenso a División de Honra Prata. Miguel, como chega o Reconquista a esta final? Depois da vitoria de ayer, chegamos con moita ilusión, conscientes de que temos enfrente un rival que vai ser difícil de vencer, pero bueno, vamos a lutar e a ver o que pasa. Por parte do Lavadores Vigo B, Anxo, como chegan as rapazas? Porque despois de entrevistalas onte, madre mía. Bueno, a ver, son rapazas novas que se veñen arriba rápido, pero bueno, como sempre, non? Con moita ilusión, con moitas ganas, a vitoria de onte, un partido tan igualado, tan tenso, pois levache ese subidón. E hoxe un pouco o mesmo, non? Ao final controlar o que mellor controla os nervios, esos pequenos detalles. Este partido vai ser moi igualado, calquera pode se levar e a ver se hai sorte. Pois moitísimas sortes dous e que gañe o mellor. En nada, estamos a piques de comenzar esta finalísima da Final Four da primeira autonómica, a máxima categoría galega. Quedadevos aquí, balomaneiros e balomaneiras, que comezamos. Pois hai as verbas de un e do outro adestrador protagonista de hoxe. Recordamos o derbi vigués que imos a vivir neste primeiro partido do turno de tarde, no que se vai a enfrontar o Lavadores co Balonmán Reconquista. E despois teremos a 7 da tarde, recordade, a final masculina entre o Balonmán Culleredo e o Magope Sedona de Coia. Partidos que de seguro que van a estar moi vibrantes, moi emocionantes. Especulábamos aquí, incluso antes de comenzar o partido, coa posibilidade de que algún deles incluso poida ter que durar máis de 60 minutos debido á igualdade de uns e de outros, e sobre todo debido a ese premio gordo que ten o conseguir a victoria, non? A luita por ese ascenso, polo menos o pase a esa fase de ascensos categorías nacionais. Polo pronto, iso, tamén o Lavadores un poquinho vida arriba, tal e como decía Anxo, despois de conseguir onte eliminar o seu rival. E aparte que estamos falando dun equipo que é o filial tamén dun equipo de Plata, que non está pasando demasiado ben na Plata, pero que permite que o proxecto do Lavadores siga querendo medrar pouquiño a pouco e querer ir todavía máis arriba. Como vemos aí nas imaxes, pouquiñas localidades libres aquí no Novo Monte da Vila para vivir a emoción da fase final do balonmán galego. A verdade é que dá gusto disfrutar así dun pabillón tan cheo, e sobre todo dun pabillón que está subindo dende fai moitos minutos de decibelios. Son moitos os bombos, os tambores que están acompañando a todos os equipos. Vemos aí ese graderío tinguido de vermello para apoiar o Reconquista de Vigo. Veremos despois tamén as imaxes como pouquiño a pouco tamén da outro lado da grada está toda a bancada, toda a parroquia de Lavadores. Moitísima xente que se volcou a vir hoxe, ainda moitos deles, incluso xogadores do equipo masculino que estiveron no seu partido hoxe a mañán en Cangas, e que unha vez remataron e encheron un pouquiño bandullo, tamén se aproximaron aquí a
ao Grove para tratar de axudar, para poñer o seu alento, a súa gorxa ao servicio das rapazas do primeiro Autonómica, para tratar de darlles tamén unha alegría, que ser un apoio máis. Toda esta festa que rodea as Final Four, que a verdad non nos cansamos de repetir, o éxito deste tipo de competicións está sendo maravilloso. Non hai máis que ver como se enchen os pabellóns cada fin de semana, sexa a categoría que sexa. A semana pasada disfrutamos na Guarda da categoría juvenil, con cheos en moitos dos partidos, con moitísima xente durante as finais, a pesar de ser un domingo de tarde con moitísimo calor, un día de sol bastante abafante, pero o balonmán, que é unha religión, mandando máis que as ganas de ir de paseo ou ir de playa. E aquí hoxe a chuvia que durante toda a mañá acompañou no Grove, que fixo unha mañán moi desapacible, moi desapacible, pero que para a tarde parece que quere marchar e deixar que a xente poida disfrutar do balonmán tranquilamente, que poida subir incluso andando dende o centro da vila cara o pabellón, o novo Monte da Vila. Esta magnífica instalación que vemos aí na imaxen, feita para o disfrute do deporte aquí no Grove, onde habitualmente xoga o baloncesto Club Meco, pero tamén fai parte dos seus partidos o Club de Balonmán Rasoeiro, o equipo locatario que podemos ver pola mañán nese encontro de terceiro e cuarto posto, nesa loita, nese partido que se levou finalmente a victoria o equipo Meco por 11 goles frente ao Hospital Capilar Pollo Artai. E no partido previo no das 11 recordamos que foi o Samer Tolomeu quen conseguiu gañar o partido frente ao Tapería dos Chata de Cangas, nun partido que se chega a durar un pouquiño máis. Viámoslo prácticamente todos chegando a prórroga, porque foi un partido de moitas alternativas, onde o Samer Tolomeu manexou incluso distancias moi cómodas, pero que pouquiño a pouco Tapería dos Chata foi recurtando, levando distancia tan solo un gol, faltando moi pouquiño para rematar o encontro, na que marrou dúas ocasións claras nas que puido incluso levar o partido cara terras canguesas. Pois no 40-20 vai collendo todo forma para que de comenzo a cerimonia das finais, unha cerimonia que sempre é moi emotiva, todo o que está rodeando aquí a Federación Galega de Balonmán, que repito, non me canso, dando moitísimo a esta festa do balonmán e os que disfrutamos deste deporte. A bofé que nos gustan moito este tipo de torneos. Pois mira, o público ao ritmo do We Will Rock You, da megafonía, tamén enganchándose a esta festa. Me dá gusto cando a xente tamén se engancha, que disfrute deste deporte, que veña, que anime e que haya unha competencia totalmente sana para este tipo de encontros. Aí a parte do graderío de lavadores, moitísima xente que se desplazou de Vigo, con 3 equipos metidos nas finais, Sedona, Lavadores, Reconquista, metidos nas dúas finais. 3 de 4 equipos de Vigo metidos nas finais aquí no Monte da Vila. Van subindo os decibelios, vai subindo a intensidade, van subindo os nervios aquí pouquiño a pouco no Monte da Vila, para o que vai a ser o colofón a este fin de semana maravilloso que estamos a vivir na localidade de O Grove. Vemos xa no túnel de entrada aos
preparativos previos para o inicio da ceremonia de inicio destas finais da Final Four. Os nenos cos voluntarios preparados, os colexiados, os equipos collendo os seus respectivos carreiros. E imos a dar comenzo con esa ceremonia de inicio da Final Four. Sexa un día grande no balonmán galego. Esta tarde imos disfrutar de dúas finais apaixonantes que decidirán os campións e as campeonas da Final Four de primeira autonómica. O primeiro dos encontros será a final feminina que vai enfrontar o Reconquista de Vigo e a Unión Balonmano Lavadores. Xogadoras por parte do Reconquista de Vigo. Con número 3, Cintia Bello. Con número 5, Laura González. Co 6, Marta Matamala. Co 7, Itaisa Trigo. Número 10, Laura Rivas. Número 11, Irene Sola. Número 12, Sofía Otero. Número 13, Carmen García. Número 15, Ana Orge. Número 16, María Bettinotti. Número 18, Anabel Otero. Número 19, Carla Caride. Número 21, Teresa Vieira. Número 22, Ainhoa da Rocha. Número 23, María Montero. Número 24, Ana Rodríguez. Número 52, Alba Silva. Adestrador, Miguel Sánchez. Axudante, Emilio Corval. Oficial, Cristina Ruano. E fisio, Belén García. Por parte da Unión Balonmano Lavadores, con número 1, Tania Gómez. Número 3, Lucía Sánchez. Número 4, Nieves Rodríguez. Número 5, Alexandra Abad. Cintia Iglesias. Número 5, Carlota Quintana. Número 11, Valery Gómez. Número 12, Antía Estevez. Número 15, Paula Alonso. Número 19, Candela Franco. Número 25, Raquel Santomé. Número 26, Mara González. Número 27, Naira González. Número 33, África Fernández. Número 72, Inés Martínez. Número 77, Judith Cid. Número 88, Iria García. Número 98, Sofía Morales. Adestrador, Anxo Otero. Ayudante, Juan Lampón. Oficial, María Isabel Martínez. Oficial segundo, Francisco Javier Abalde. Dirixe o encontro, Martín Rodríguez e Diego Rivera. Auxiliares, Andrea Cabaleiro e Yolanda Vázquez. Delegado federativo, Alberto Rodríguez.
Agora, por favor, imos a poñernos todos e todas en pé para escoitar o himno de Galicia. Vamos allá. And spring became summer. Emocionante, emocionante esta ceremonia de inicio das Final Four. María, eu non sei como viviste ti, pero eu cada vez que sono o himno galego nestas finais ou neste tipo de competicións, a min pónseme os pelos como escarpias, Dende logo, e ademais vendo o cheo que está o novo Monte da Vila e que é moi apaixoante, creo que nos espera unha gran final por diante. Ambos equipos trouxeron moitísima xente dende Vigo, eu creo que agora o que toca é desfrutar. Totalmente, totalmente disfrutar. E o que dicía eu antes na previa, Vigo mete 3 equipos de 4 na Final Four. Igual los de Coia ahora me collen un pouco de tirria, non? Pero 3 de 4 equipos do Concello de Vigo metidos nas Final Four e arrastrando, por suposto, moita xente, tanto un equipo como a outro, incluso xente que xa vai a ver a final de despois, que ten equipos implicados xa metidos aquí no Monte da Vila para disfrutar das dúas finais que temos agora mesmo. Pois sí, o ambiente que é inmellorable. Como dicían agora na megafonía do pabillón, piden o máximo respeto por parte de ambas afeccións, por parte dos banquillos, fair play. Isto é a festa do balonmán galego, estamos aquí para disfrutar, sobre todo, e dende logo para enamorarnos un poquinho máis se cabe do noso balonmán. Efectivamente, están todos os ingredientes para ter a mellor das salsas balonmanísticas aquí no novo Monte da Vila. Moito público, unha instalación fantástica, bombos, tambores, gorxas quentes, moitísimos decibelios e o Sweet Caroline sonando de fondo, que sempre é un aliciente máis para virse arriba para celebrar esta festa. Dende logo que non pode empezar mellor esta tarde de finais. Aquí tamén dendo backstage donde estamos os comentaristas hai emoción, porque estamos vendo todo o ambiente do pabillón, estamos vivindo tamén con vos. Esperamos facervos disfrutar na casa da retransmisión. Esperamos sobre todo non facernos pesados, ni moito menos, porque creo que nos van a acabar aborrecendo fin de semana tras fin de semana. Pero vamos a procurar que, como sempre, o que levemos esa emoción do balonmán ás vosas casas, ás vosos dispositivos móviles,
a todo aquel que lle guste o deporte en xeral e sobre todo o balonmán en particular. Vai a ter a primeira posesión o Reconquista, que forma aí con Cintia, con Carla no lado dereito e con Irene no lado esquerdo. Ahí ven Irene recibiendo con espacio, queriendo percutir, balón cara a línea de 6 metros. Recibió a mi María Montero, primeira parada. Aí da porteira do Lavadores, o lanzamento tamén Alba querendo poñer o seu grande área nesta festa. Unha parada por parte de cada unha das porteiras, tanto Antía como Alba, para manter a porta a cero. Defensa 5-1 do equipo de Enso. Se non recordo mal, onte tamén costou bastante abrir os marcadores do encontro. Eu entendo que son os nervios inicial, hai moito en xogo para os clubs da final. Oi, o erro de pase aí de Iria, pero menos mal que soupo solventalo a Alexandra, porque foi un pase directo a xogadora que estaba rezagada na defensa do Reconquista e coa portería baleira ademais. Pois ataque de novo para o equipo do Reconquista. Aí nova perda de balón por parte dos de Vigo. Aí vai atacando o equipo que viste de verde, Naira. Balón cara a súa compañeira hacia Candela. E vai haber ataque novamente para o equipo de verde. Sale ao centro do ataque do Lavadores Cintia. E iniciando, vai Candela. O balón para Naira, chegándose. Cintia, balón cara ao extremo, atrévese aí no lanzamento Iria. Hai unha nova parada de Alba. Atacando de novo o Reconquista, xa se producen todos os cambios no ataque do equipo do Reconquista de Vigo. Cintia coa man esquerda alzada para iniciar a xogada, para buscar ese primeiro 1 contra 1. Cintia para Carla, balón cara ao extremo e nova parada de Antía e as dúas porteiras entonadísimas de momento. Ben Naira. Vai a ver, mira, primeira exclusión que lle vai a caer a Marta Matamala nese repliegue defensivo. Pois chega a primeira exclusión que o gol, Alberto. Pois sí. Antes do minuto 3, primeira exclusión do partido. Isto tamén eu creo que vai marcar un pouquiño o nivel a donde poden chegar as defensas. Agora xa saben onde está o listón. Balón dentro do extremo, o gol que consigue o Lavadores. O gol de Ana Orge. Perdón, gol de Pablo Alonso, sí. Puntabas, me ven aí, gracias. Home, que como xa dixemos antes, aquí no backstage tamén hai nervios por las finais. Sí, aquí todo se vive, ao final tamén o levamos a retransmisión. Atacando, Balonmán Reconquista en inferioridade, recordamos. Ahí está recibiendo Carla, buscaba aí no a la Rocha, non conseguiu conectar, quere correr a Lavadores, vaya a poñer un pouquiño de pausa aí, Alexandra. Esa vai cara a línea de cambios, de que finalmente vaya a xogar el ao ataque. Venga Alexandra, balón de novo cara ao extremo, outro gol. Segundo gol que consigue Paula, poniendo 2-0. Que son boísimas sensacións para empezar así de extremo de equipo. Ao final o seu papel principal é finalizar e dende logo que Paula non podía empezar mellor. De momento cumplindo, como non, aproveitándose a Lavadores desa situación de superioridade. Aí está, boa defensa, moi boa aí a defensa de Mara sobre Irene. Mara, novamente Irene,
Ben Cintia, vai a buscar o 2 para 2. O balón cara Ainhoa da Rocha. Balón Carla Caride penetrando. Nova parada de Antía esta vez. Parece que chegou. Pedían pasos, sí, consiguió amarrar o balón e consiguió gol. Carlota Quintana. Aí vemos como frenou, pedían pasos aí, pero non foi. E conseguiu o gol, poñendo 3-0 o equipo que vai de verde. O equipo que está de local no electrónico do Monte da Vila. Menudo despegue, foi marcar un e viuse arriba os lavadores. Irene con Cintia buscando a penetración, balón cara ao lado dereito, agora supera polo corto. Maravilloso gol de Marta. Perforando ahí a Caixa. Estaba defendiendo maravillosamente Antía. Pois o ataque para o equipo do barrio do Calvario. Sí, vimos que Anxo fixo un troco no centro de equipo. Estaba dirixindo Alexandra e ahora saliu Cintia. E parece que van facer o troco ataque-defensa. Sí, mientras estuvo a superioridade de ataque mantivo a Alexandra. Xa de principio sempre saliu Cintia, xa onte tamén era a directora de xogo do Lavadores. Nova perda de balón por parte do Reconquista. Estes pequenos detalles que despois poden dirimir cara a que lado vai a caer a balanza. Aí vai Alexandra ao cambio para que sea Cintia quen vai a coller o centro de operacións do Balomán Lavadores. Man a camiseta do lado dereito para iniciar o ataque, marcando a xogada. Atacando. Aí ven moi ben Candela. Balón cara ao extremo, non se atreveu aí Naira, tampouco Paula. Recibe Candela e aviso de pasivo, vai a xogar a 2 para 2. Buscaba aí o pase, non conseguiu Fortísima conectar. defensa da Ainhoa. E aí vai o ataque. Naira, o balón que vai alto. Pois balón novamente para Balomán Reconquista. Aí vai Irene, balón cara ao extremo. Gol de María. Gol aí de María. E atacando novamente, aí vai Naira. Balón cara ao extremo. 7 metros, sí, e chega metros. outra exclusión para o Reconquista. Pois vai a ser a segunda de Marta. Vemos aí na repetición como está por dentro en todo momento. Impacta contra a xogadora atacante. E a segunda exclusión de Marta Matamala. Cando non levamos nin 10 minutos. Pois Paula na liña de 7 metros. Lanzamento de Paula conseguindo o seu terceiro gol. Está de 12 Paula, non só xa en ataque posicional, tamén dentro dos 7 metros. E vamos ver que nos ofrece agora neste ataque o Reconquista. Alberto, estamos vendo dous equipos moi diferentes. Ao final o Reconquista de Vigo chega con xogadoras xa experimentadas na división de honra prata, que a categoría a que buscan ascender ambos conxuntos. E o Lavadores é un equipo totalmente novo que se está probando, non? Neste primeiro ano na autonómica galega. Sí, bueno, tamén o que dicía de unha previa, non deixa de ser tamén un filial dun equipo de plata que tamén ten ese aliciente de dicir, bueno, non só os laureles leva o equipo de arriba, sino o de baixo, que estamos feitas para nutrir o equipo de arriba, tamén temos nivel para máis. Ven aí o roubo. O lanzamento para Carla Caride, menuda parada de Antía. Vemos a repetición. Que ven, baixou aí tamén Mara. E menuda parada de Antía e o gol que consigue agora. Outra vez o Lavadores, vemos aí na repetición o pase a liña de 6 metros onde estaba totalmente sola Carlota. Poñendo 5-3.
Eu creo que Antía ten horas de vídeo, porque xa lle pillou aí dúas a Carla, debe de ter moi estudiado que cando vai cara fora ten ese lanzamento. E moi ben a porteira do Lavadores. Buscando Cintia aí, Ainhoa. Ese 2 para 2 e hai un golpe franco. Como van subindo os decibelios cada vez máis aquí no Monte da Vila, María. Qué maravilla disfrutar de un ambiente así. Vemos a repetición ese 2 para 2 como lle tira Cintia balón a Ainhoa, pero que ben pechada, evitando que se poida xirar a Ainhoa e xenerar máis peligro do que xa levaba ou incluso xenerar unha exclusión. Cintia, no 2 para 2, balón para Irene. Recibe María, Irene, y aviso de pasivo. Ven Cintia, vaya a querer xogar a Cintia. Lanzamento. Batiendo Antía. Conseguiu batir a Antía y Cintia en ese lanzamento. Ese armado intermedio. Ahí María aplicando ya grapa, subiendo un poquinho intensidade do equipo do Reconquista que xa ten a todas as xogadoras na pista. 5-4. Superados os 10 minutos deste primeiro acto, la primeira final da tarde. Que ambientazo, Alberto, que ambientazo temos aquí. Que ben Mara, pero estaba invalidada a acción. Pero vaya penetración que ven ese 1 para 1 de Mara. Vuelve a recibir, vaya a xogar o 2 para 2. Maura que ven engañada a superioridade, levando cara a extremo, non se atreven no lanzamento Paula. Mara que vuelve a recibir aí, aviso de pasivo, ven Mara cara fora. E agora golazo. Sí. O golazo de Mara. O a xogada individual aí, collendo a contrapea defensa. Sacando máis artillería todavía Miguel y Taisa a pista para meterse en la línea de 6 metros y xogar con doble pivote para tratar de atacar esa defensa 5-1 que plantea Anxo. Irene con María, Irene vaya a buscar ese primero 2 contra 2 con 7 metros. Taisa, mira, 7 metros, primero rédito de este ataque con doble pivote. Vemos una repetición. Esa penetración. Y al que sale va Isopause Tania. Cintia con fusil cargado. Subías coleseados. Cintia que ben localizó ese balón arriba. Segundo gol de Cintia. Recortando distancias. Balón de Alessandra cara ao lado de Iria. Gol de Iria. Poniendo 7-5. Lavadores sin tempo que perder, querendo meterlle un ritmo moi alto ao partido, Pois sí, ao final eu creo que si analizaron tamén a semifinal de onte, teñen que ir por aí para poder facerlle dano ao Reconquista, que ademais gañou con máis solvencia a súa semifinal e quizás estén un poquinho máis descansadas. Balón para Carla, ese golpe de muñeca para darlle unha pequena contrarrosca, superar a Antía. Segundo gol para Carla Caride. Lavadores sin tempo que perder, aí temos a Alessandra nuevamente, balón para Naira. Continuidade buscando a súa irmán e ese golpe. Pero balón para os Lavadores. Vamos a repetición. Ahí como sale María buscando ese impar, ese impacto que hay entre una y otra, totalmente involuntario. De María y Mara. El balón en movimiento. Cintia ordenando ataque. Apoyándose en Carlota e Mara, que vaya a ser quien decida cómo dividir. Ahí está, balón cara fora, ben xogado. Ven aí a defensa do Reconquista. Pois sí, non enganou esta vez co esa pinta de xiro. Estaba aí Ainhoa pendente da lateral de Lavadores. Pasivo Mara, Curry sigue balón, Cintia, hay que lanzar. Ahí Mara buscando achegarse. Sacando un golpe franco. Que se achega xa Naira para recibir e engatillar. Aí vai Naira, levántase, non atopa arco. Non atopou o arco aí de Alba. E ataque do Reconquista. Cintia buscaba aí o 2 para 2 na zona de Itaisa. Ben a defensa do
o equipo de lavadores. Pois a dirección vai de Cintias, Alberto. Temos aos mandos dos dous equipos. Efectivamente ahí va Irene. Cintia de Reconquista recibiendo. Carla Caride, balón para Irene, collendo a Estrada. Venga, continuidade para María, o gol do Reconquista. Moi elaborado o xogo, pero tendo rédito. E a xogadores con experiencia como Irene, cando llevas a pechar hai que irlle o brazo, porque como ves esta continuidade foi maravillosa para conseguir as táboas no marcador. Cintia Lavadores ordenando o ataque do seu equipo. Aí ven Mara, coa súa irmán con Naira. Balón de Cintia que ven levado, balón cara a Iria, superando a Alba. O segundo gol de Iria. Y vence novo ataque para o Reconquista. 8-7 no electrónico. Moitísima igualdad, María. Irene, vaya lanzamento que non atopou o arco. Que violencia lanzou a Irene. Pois era o de esperar, Alberto, porque ao final a liga regular a primeira autonómica feminina foi moi igualada ao final. Como dicían onte as do San Bertolameu, estiveron a piques de quedarse fora porque fixeron unha segunda metade de liga boísima, pero calquera podía estar aquí entre os 8 primeiros postos, pois están a demostrar tamén na pista esa igualdade. Balón de Reconquista para tratar de igualar nuevamente o choque. Cintia ordenando, insiste en ese doble pivote que ve engañada superioridades, pero ahí está Antía esta vez. Quinta parada de Antía. Le ven os lavadores, balón cara ao extremo, aí non foi quen de recepcionar ese balón. Paula. E perda de balón do equipo do barrio do Calvario. A pedir aí Alba que se cambie o balón. O suor que poida ter ahora despois dese impacto na cabeza de Paula. Cambiando o esférico, poniendo xa en movimento aí Alba. Cintia Bello, volviendo os mandos a central de operacións do conxunto que viste de negro hoxe. Aí está, apoyándose en Ainhoa, desdoblase Cintia e Irene, insistindo nese doble pivote. Irene o lanzamento, non atopa arco, pedía contacto a Irene. Estalle costando a Irene encontrar portería, xa vimos dos lanzamentos por riba do largueiro, pero bueno, de seguro que ha de chegar. Para que chega, si para Naira, que se estrea no marcador. O gol aí de Naira, poniendo 9-7 no electrónico. Vuelve a insistir o equipo de Miguel. Esas situaciones de doble pivote en que ahora Taisa vai cara ao lado dereito. O sea que tengas dúas exclusións de Marta Matamala, que habitualmente ocupa ese espacio. Ainhoa da Rocha recibindo dúas xogadoras defendendo. Pide ya Alessandra unha posible falta en ataque. Sí, tamén está reclamando Anxo dende a bancada. Aquí cada parroquia solicitando SEO, unha exclusión, outra falta en ataque. Pero como sempre a difícil labor dos colexiados. Cintia, que ven ese lanzamento liftado suave a escuadra da portería que defendía Tania. Pois novo gol de Cintia, segundo de penalti. Que vai acto de presencia ahora de Valeri, que vai a ocupar o extremo esquerdo do ataque de lavadores. Balón para Mara, segundo con su irmán con Naira. Mara na penetración, vai a ver 7 metros. Pois sí.
Ahí vemos a repetición, Naira collendo ben aí o Carreiro. Estaba unha das defensoras dentro. Eu creo que para nós non temos dúbida, Alberto. En a repetición mírase sobre clarísimo todo que a segunda defensora está dentro no momento do impacto con Mara. Aí novamente Paula superando. Aí Paula Alonso, cuarto gol para ela, superando a Alba Dicía. E poñendo máis 2 no electrónico. Caen os minutos con unha facilidade. Minuto 20 xa. Sí, Se non o dis, toca a bocina e digo, xa acabou a primeira metade. Caen os minutos e fanos máis bellos, María. Pois sí, fixo Miguel Trocos, entrou Anabel Otero e Laura Rivas. Laura que que consigue acaba gol. de, como se di en Galicia, chejar en Cher. Efectivamente. Ese gol de número 10 de Laura Rivas, recortando distancia, poniendo 10-9 no electrónico do Monte da Vila. Ataque nuevamente do equipo que vai de verde. Alexandra conectando con su primeira liña. Candela, balón para Amara. Nuevamente o cruce con Candela, pide ya en su amplitude o seu equipo. Pedían dobles desde a bancada. Alexandra poniendo un poco de pausa. Y aviso de pasivo, ahora sí Candela queriendo penetrar. Tiraba el balón ahí a su pivote, ben roubado por Carla. Ven a contra por el lado derecho. Toca Antía. Pois está mantendo o marcador Antía, está facendo unha primeira metade moi boa. 6 paradas leva xa Antía este vez, facendo que o seu equipo esté por diante continuamente no electrónico. Alex Avalde recibindo, pide unha axuda, parece Candela na súa axuda, balón cara ao extremo. O lanzamento de Valeri non atopa o arco, con que intención lanzaba esa vaselina. Si, vi uno claro, Alba de un paso adiante, Magua que se foi por fora, pero de seguro que encontra máis tentativas. Cintia cara fora, Laura Rivas que non se atreve no lanzamento, sigue ese ataque sostido. Carla para Cintia, o doble pivote nuevamente, balón para Itaisa, ven esa man maravillosa de Carlota. Vaya a parar o ataque, non quere correr, ahora sí. Una vez que se ordenan, todo el mundo a correr, pero de forma ordenada. Candela queriendo correr, siendo trabada ahí por Ainhoa da Rocha. Evitando males mayores. Alexandra nuevamente poniendo orden. Man arriba na man izquierda para ordenar unha nova xogada de ataque. Ben Mara, buscándose 2 para 2. O lanzamento que buscaba Alexandra. Sale nuevamente o reconquista. Ven Carla Caride na contra. ¡Vaya para donde Antía! Pabillón en pé, Alberto. Só vai mirar para a bancada dos lavadores. Vaya parada con todo foi, Toda a xente de verde e en pé. Cerrasería Estevez, pregunta no barrio do Calvario en Vigo. Franquicia funcionando 24 horas. Vaya partido está facendo Antía. Espectacular. Séptima parada na porteira de lavadores. Ven Candela, buscando a superioridad de cada lado izquierdo. Ahí buscando ahí. Mara ese pase cara a Carlota. Y ahí golpe franco nuevamente. Vaya a atacar de nuevo. O balón lavadores B. Mara, penetración entre 1 y 2. No, ha topado arco defendido por Alba. Ahora que quiere correr nuevamente. Oh, balón reconquista. Cintia con metros por diante. Vaya a buscar ataque ahí de Cintia. Va a irse por arriba do arco. A que corre ahora, pero no lleva a dar o balón. A extremo derecho. Vía Raquel Santomé. Con metros por diante, sola. Pero ahí Antía decidiu tomar uns segundiños de respiro e optar por un novo ataque estático. Home, tal e como está o encontro, coa tensión que hai, quizá é mellor coller aire. Ahí vai Candela, buscaba penetración no lado donde estaba desdoblada Valeri.
sacar, voy a poner a propia Valeria, balón en movimiento. Que ven ese 1 para 1, llegó Alba, pero va a haber golpe franco. Maravillosa acción ahí de Candela. Nuevamente Candela. Piden pasos dende a bancada do Reconquista e ao final o balón sae dos límites polo lateral. E quen solicita o tempo morto é Miguel, o adestrador do Reconquista. O que alimos a escoitar. Chicas, a ver, hostia, primero, ¿por qué estamos tan precipitadas? Todo lo bueno que estamos haciendo defensivamente lo estamos cagando en ataque. A ver, darle más continuidad. Los pivotes no partir fijos. Alguna vez partir las dos juntas y a partir de palma os cruzáis. Las situaciones en zonas exteriores. ¿Dónde pongo el lanzamiento? Joder, 1 contra 0. Y a partir de ahí, habría alguna vez, tú puedes jugar partiendo de allá, corta, y le intentamos ganar a Anabel, que Anabel necesita ganar el espacio allá. Pero no, a ver, esto dura 60 minutos, tranquilo. Tratando de transmitirlle un poquinho de calma aí, Miguel, as súas pupilas. Porque o que está en xogo é moi gordo e non se dan atopado as sensacións necesarias por parte do equipo do Reconquista, Pois sí, hai que buscar calma, buscar ataques máis elaborados, como lle estaba dicindo, non tanta precipitación de lanzamento, e ao final tamén lles estaba dicindo calma, porque estamos errando moito, ao final lanzamentos, estamos creando ocasións boas, pero non entra o balón, Alberto. Falta ese toque final. Os ingredientes están, pero falta o toque da variña máxica. Balón en movimento novamente para o Balonmán Reconquista. Movimento aí a primeira línea, que agora temos no lado dereito a Anabel con Cintia e Carla Caride no lado esquerdo. Ven Anabel, moi longo Anabel, aproveitando ese bloqueo de Ainhoa da Rocha, pero sigue a Cerrasería en funcionamento. Outra parada de Antía. Pois é que está mantendo aí o marcador. Mara na penetración, balón ao pau e vai haber 7 metros. Vemos aí a acción de Mara, como se zafa da defensa, pero non consigue superar a Alba, pero sí sacaron 7 metros. Vai nuevamente Paula, superando a Alba. Quinto gol para Paula Alonso. Minuto 25 xa. Caen os segundos, caen unha velocidade descomunal o tempo. Cintia nuevamente iniciando ataque, cambiando ritmo. Bien defendido ahí por Mara. Va a insistir o equipo de Miguel en ese doble pivote con Itaisa y con Ainhoa. Balón para Anabel, desde el lado derecho a Vaselina de Anabel. Otra parada de Doña Antía Estevez. Espectacular. ¿Cómo están, tía? Mara buscando percutir ahí en esa defensa. Va a haber un nuevo golpe franco. Novena parada de Antía Estevez. Casi nada. Casi nada. Cintia ordenando el segundo equipo verde no ataque. Balón para Candela. Que se desdobla es Raquel. Ven Mara en ese 1 contra 1. Perforando a Caixa. No equipo de Reconquista. Golazo de Mara. Y atacando nuevamente Reconquista, más 3 para el equipo do Barrio do Calvario. Ven Cintia. Penetración ahí, balón que ahora Laura Rivas. Que ven, aguantó ahí Laura. Situando a porteira, consiguiendo su segundo gol, rompendo esa racha negativa de ataques por parte do Reconquista. Facía falta este gol, Alberto? Facía falta para recoller sensacións e volver a entrar psicológicamente no encontro. Totalmente, totalmente. Atacando nuevamente Cintia.
en esa defensa profunda de Carla Caride. Aí vai Mara, buscando a súa pivote, atopando, pero non atopa o arco. Como foi Alba con todo, a achicarlle o espacio, facendo que ese balón non buscara nin siquiera o arco. Nova opción para o Reconquista para poñerse a un. E vai Carla no 2-2 con Itaisa, balón para Irene, aí Ainhoa, o gol que consigue Ainhoa da Rocha. Primeiro gol para pivote de Reconquista, 12-11. Pois é importante que o Reconquista non deixe que se escape no marcador o Lavadores, tiñan 3 de distancia, agora volven a estar a 1 e volve a haber partido, quedan 2 minutos xa. A min pasouseme voando, porque en pique xa estamos na segunda metade. Candela, parada de Alba. A parada ven a contra, o gol de Anabel, pois mira de máis 3. Pasamos a unha igualdade. Gol de Anabel, poñendo 12-12. E Anxo, o adestrador do Lavadores, que solicita tempo morto. Imos a escoitar Anxo. Chicas, está muy bien. Encontramos lanzamiento cómodo, mala suerte lanzamiento. Lanzamiento de Carlota, mala suerte, pero están bien jugadas. ¿Vale? Está tranquilas. Una cosa, circulación de aquí, ¿por qué iniciamos en bote, Candela? La doy, que aprieta al contrario, para aclarar y atacar sin miedo, ¿vale? Sí, bien, no nos complicamos, ¿vale? Entra, Naira en la izquierda, Mara en la derecha, Alex en el centro, ¿vale? Sí. Sigue Valerie, sigue Raquel y sigue Carlota, ¿vale? Hace el avanzado Naira, ¿vale? Si te da tiempo, Naira, si te da tiempo a venir, viene por Candela, si no, avanzado. Alex, te defiendes en el 2 de allá. No, Mara aquí. Jugamos, abierta no. Raquel a doble para que apriete Naira fuerte, ¿vale? Vamos. Pois xogada marcada por parte de Anxo. E apelo ao que dicía Anxo, tranquilidade, que estamos xogando ben. O balón entra a veces, outras veces non. A porteira está aí para algo, de feito, senón que yo digan a súa porteira Antía. Pero están atopando as situacións de lanzamento cómodas. Non están sendo nada forzadas, nin ter que buscar lanzamentos, vamos a dicir, locos, non? Ataca nuevamente Lavadores. Aí temos a Alexandra no centro, flanqueada por las dúas irmáns, por Naira, por Mara. Alexandra, ben, Naira, apretando ben, buscando balón a liña de 6, erro aí no pase de Naira cara ao pivote. Ven ahora a posibilidade do Reconquista para conseguir un gol e poñerse por diante despois de moito tempo. Sí, pois, que sería a primeira superioridade do Reconquista? Primeira vez que se pon por no diante, partido. pois sí. Oyendo aquí os datos. Pois novo chega. gol de Anabel. Novo gol de Anabel. Ponse o Reconquista por diante, 12-13, queda menos de un minuto. Aí vai Naira poñéndolle un tiño máis de velocidade, balón cara ao extremo. A parada era de Alba, mira que saca xa directo, pero baixou moi ben Naira a defender esa contra. E anotamos esa parada Alba, ese intento de contra que quería montar. 30 segundos para chegar ao final. Valeira aporta a Anxo para xogar este último ataque. Alexandra sacando en cruce a Naira, vai a encarar Naira, bien a defensa aí la xogadora do Reconquista de Ana. Ven o balón de Alexandra, cara ao extremo. ¡Qué paradón de Alba! Con todo Alba abaixo, 3 segundos, vai a morrer aquí o partido con resultado de 12-13. Resultado, María, que está
levando a emoción a tope. Pois sí, xa o dicíamos antes, non, que iba a ser unha final apaixoante. As dúas aficións están apretando moitísimo, as xogadoras están super metidas. E isto é un reflexo da igualdade que temos na primeira autonómica femenina e o nivelón que tivemos nesta Final Four. O que acontecerá na segunda metade, vamos ter que velo. Que ninguén se o perda, imos a tomar uns minutiños de refresco. Repito, que ninguén se quede sin ver esta segunda parte, porque vai a ser de verdade moi apaixonante, porque o resultado así o está reflectindo. Recordamos, Lavadores 12, Reconquista 13, este derbi vigués levado ao límite da emoción, e aparte cun pabellón ateigado de xente, como podemos ver aí na imaxen. Moitísima xente que veu hoxe aquí ao Novo Monte da Vila, en O Grove. Temos aí camisetas vermellas, camisetas verdes, moitísima xente. Tamén no medio de todo están os campeóns das categorías, o Calvo Siria na parte femenina, o Indupor Porriño na parte masculina. E repetimos que maravilloso ambiente que se está a vivir aquí no Novo Monte da Vila. Xa temos aí, mira, María situada no medio. Escapanche, María, pero que está pasando? Que está pasando aí? É para coller un primer plano da capitana, que estaban todas emocionadísimas con que falara ela. No, é que dende logo teñen aquí unha festa montada, as campeoas galegas da primeira autonómica feminina, que non podía perder a ocasión de meterme aquí no medio. Jessica, como estades a vivir a Final Four sentadiñas xa coa praza na fase de ascenso? Pois moi ben, porque a verdade isto de non ter que xogar dá unha tranquilidade que dá gusto. Así estamos todas contentas porque non hai presión nin nada, estamos genial. E como estás vendo a final? Pois a verdade é que moi ben, está moi igualado, ese é o bonito. Ao final, eu creo que se vai competir ata o último minuto e vannos ter aí en vilo os dous equipos a ver quen consiga outra plaza para a fase. E bueno, como está o vosso equipo de cara á fase de ascenso? Bueno, a verdade, eu vexonos moi ben, vexonos moi ilusionadas. Xa estamos recuperando as lesionadas que tiñamos nas últimas semanas e eu creo que vamos ir con moitas ganas e moita forza. Pois nada, disfrutar da tarde de hoxe aquí no Novo Monte da Vila, que ides recoller o vosso trofeo de campeoas galegas, nin máis nin menos. Shape up, 'cause I need
Did it again. I made you believe we're more than just friends. Oh baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. 'Cause to lose all my senses, that is just so typically me. Oh baby, baby, I did it again. I played with your heart, got lost in the game. Oh baby, baby, once you think I'm in love, then I'm sent from above. I'm not that innocent. You see, my problem is this: I'm dreaming away, wishing that heroes they truly exist. Oops, I did it again to your heart, got lost. I'm not that innocent. Please don't stop the music. Pois imos collendo xa sitio, que ninguén se despiste, que vai a comenzar esta segunda parte apaixonante desta primeira final das dúas que nos ten guardada aquí a tarde. Neste partido que recordamos ten o Lavadores 12, Reconquista 13, despois de estar 3 goles por diante incluso o Lavadores. O Reconquista que pasiño a pasiño foi recurtando e chegando ao descanso con esa vantaxe de +1, María. Pois sí, eu creo que va a haber máxima igualdade nesta segunda metade. O Reconquista agora vai ter que tirar de experiencia, analizar o rival que ten diante e aproveitar todas as ocasións. Batir a Antía, Alberto, que non está doada a situación. E o Lavadores vai ter que facer como onte, tirar de coraxe, tirar de gañas, de
de ilusión, porque ao final é o que as puxo aquí na final, como me contaba onte Alexandra na entrevista posterior ao partido. Pois balón en movimento xa, posesión para o equipo do Calvario para tratar de poñer a igualdade. Aí está Mara, quería buscar a súa pivote a Carlota, loita descomunal aí na línea de 6. Cintia, balón para Mara, escurrese o balón, pero consigue domalo. Cintia para Mara, nuevamente insistindo, balón cara a Iria, batindo a Alba por baixo das pernas. Terceiro gol de Iria. Ataque para Reconquista de Vigo. Pois imos ver que ofrece o Reconquista. Vemos que volven a xogar con dobre pivote. Aí vai Carla, balón para María, desdoblouse Sai Taisa dende o lado dereito, buscando aí a Irene. Carla, balón cara ao extremo con moito espacio. O gol que consigue Marta Matamala. Pois sí, volve a sair Marta ao campo. Recordamos que ten dúas exclusións. Aí Carlota moi sola a la línea, conseguindo un novo gol. A pivote do Lavadores. 14 iguais no electrónico, minuto e medio desta segunda parte xa consumida. Movimento de balones a primeira línea. O equipo que viste de negro, palma arriba na man dereita de Irene. Ven Ainhoa da Rocha no seu auxilio para iniciar. Itaisa, balón cara ao extremo, Marta, parada. A parada de Antía, Que sigue na liña. que non sabemos se foi o vestuario que quedou aí, Cintia, balón para Naira, poñendo un puntiño máis de velocidade de Cintia, balón que no extremo, non se atreveu Paula a tratar de resolver ese lanzamento. E aí vai Cintia, balón cara a outro lado, a Iria, ui! A veces o bote traicionero, a veces. Falábamos onte, Xulia Maiseu, a superficie de si é dura, si o parqué ten máis ou menos rastel, si é flotante, si é... Todo influe ao final, Sí, eu sempre, os meus adestradores sempre dicían, non a deixes botar, nin cando vas na contra, nin... Ti colla a pelota. O que pasa que tes ese medo, non, de que se che escape ou tal, pensas como te che dá confianza e ao final traicionache. Así tamén lle dicía o adestrador de Rafa Nadal, ti dalle, ainda que bote, ti dalle. Outra parada de Antía. Segunda desta segunda metade. Naira apoiándose na súa irmán, que vai a poñer un pouquiño de pausa. En bote, collendo Carreiro entre 1 e 2 e o gol de Mara. O gol de Mara. Un ataque para Reconquista, ahora para igualar o encontro. Atacando Irene dende o centro. Aí Carla con distancia. Irene, balón para Itaisa. En parada aí pola defensa do Lavadores. Viéndolle intensidade as rapazas de Anxo. Aí Itaisa, balón cara a Ainhoa. Ven esa man que consigue sacar aí Carlota na defensa de Ainhoa. Tiene máis intensidade todavía Anxo. Itaisa, escúrrese o balón a Irene. Ven a recoller Carla Caride. Carla buscando en bote, balón para Irene, o lanzamento a parada. Parece que Antía quere poñer nombre propio a esta finalísima. Recordamos que temos aí un premio a mellor xogadora e parece que se quere postular. Sí, vai collendo esa papeletas aí Antía para ese xogador máis valioso da final. Dende logo por números está a conseguilo, Boa defensa aí ahora entre Mara Naira. Vemos que ben defendido, perdón, entre Mara e Carlota. Atacando nuevamente Reconquista. Itaisa, cambio de ritmo descomunal. Y nuevamente ayuda ahí de Carlota.
que está sendo un auténtico estilete, un baluarte nesa defensa. Como chega a axuda aí cando estaba superada xa E con a súa forza, compañeira, porque sí, meterse sí. diante de Itaiza non é doado. Vai poñer aí Noa da Rocha de novo, balón en movimento. Novamente Itaiza querendo Ahora sí. percutir, agora sí consigue o lanzamento de 7 metros, pero Antía xa estaba aí outra vez. Estaba poñéndolle a pensando. puntilla. Vemos a repetición, a penetración de Itaiza. E Antía sacando o pé a Por si pasear. acaso, por si acaso. Por si había dúbidas de que estaba no partido. E a que sale a tratar de deter os 7 metros vai a ser Tania. Cintia no lanzamentos anteriores, converternos Cintia. Balón a Madeira e para dentro. Novo gol de Cintia. Cuarto gol, terceiro de penalti. Aí ven Mara. Buscouse aí un problema, menos mal que conseguiu sacar un golpe franco, porque ese bote agarre con a impar que saleu a por Cintia buscou un problema, Naira encarando a defensa, ven Mara tratando de dividir, balón cara a Iria, non pode buscar o lanzamento, saca balón para Naira. Mara nuevamente, que ven esa finta de Mara, percutindo e abriéndolle un buraco a Caixa, que defende Alba. Fantástico gol de Mara, cuarto gol de Mara, poniendo de nuevo lavadores por diante. Atacando Reconquista. Irene encarando a su defensora. Carla, balón para Itaiza con moita forza. Balón para Ainhoa da Rocha. Non é capaz de xirar porque aí estaba. Vamos a ver a repetición. O seguro no axuda. Espectacular ímpetu, despliegue que de Carlota, ímpetu na defensa. E o gol Carlota. novamente de Marta Matamala. Terceiro gol para ela. Naira, que ven ahora Itaiza, quere correr a Reconquista, pero non atopa a liña de pase aí Laura. Como se anticipou aí, como conseguiu interpoñerse na trayectoria da atacante. Ante a dúbida é mellor ter o ataque claro, ter o ataque con calma, e vamos a ver agora o que sucede. O balón en xogo para o Balonmán Reconquista. Carla percutindo ben en esa defensa, sacando o gol, batindo a Antía. Terceiro gol de Carla Caride. E o Lavadores sin tempo que perder vai a sacar un 7 metros e 2 minutos para Carla Caride. 2 minutos para Carla Caride. E vemos na repetición a cidade que lle imprimía, iba por dentro en todo momento. Ahí Carla, hay discusión esa exclusión y creo que la sabe. Pois prepárase nuevamente en la línea de 7 metros Paula. Colli Carreira, lanzamento a parada. A parada de Alba que celebraba Nochan. Ahí tenemos a repetición, como engatilla, cómo va y con todo Alba y cómo celebra esa parada Alba. Sabedora de que consigue meter así presión a Lavadores, a que ahora é o Reconquista que está por enriba, a pesar dos bons números da porteira Lavadores. Cintia con Carreiro entre 1 e 2, querendo entrar aí, saco o brazo libre para tratar de buscarlle ese pase a su extremo a Marta e a poñer o balón en movimento. Ese sexto de Marta, pon calma aí o colexiado, teniendo aí os 3 metros de distancia, pero o colexiado poñendo templanza e un pouquiño de calma a todo. Innecesario. As cousas como son, pero tamén é o momento, hai que estar aí abaixo e vivilo, e hai que poñerse na pel. Hai que poñerse na pel de todo o mundo. Quiere correr, ven a contra de Iria. ¿Para dónde Alba? Pois entonándose tamén Alba. E subindo a temperatura do Novo Monte da Vila.
subindo a tensión, subindo a temperatura, subindo os decibelios. Que máis ingredientes lle queremos a esta final? Irene, ese un para un, ven esa finta de brazo, erro no pase. Vai a quedar o balón para Balomán Reconquista. Quen solicita tempo morto Miguel, o adestrador do Reconquista, o cal imos a escoitar agora. Aí non podemos escoitar, mira, a intensidade que está tendo na imaxe que vemos de Miguel as xogadoras, para que seguramente que se acoplen o partido, non caer nesas, non vamos a dicir provocacións ni moito menos, pero sobre todo nesas idas de olla moitas veces que lle dicimos os adestradores, que fan que ao final unha xogadora salga do partido e pode arrastrar a 2 ou a 3, que é o máis perigoso de todo isto, O que a apropiación saque o equipo do partido. Porque al final isto tamén leva a exclusións tontas que non están contempladas, descolócanse un pouco. Totalmente, totalmente. Esas cosas tamén hai que saber paralas, hai que saber xestionalas por parte dos adestradores, dos delegados. E vais a poñer novamente o balón en movimento. Cintia no lado dereito, Irene no centro, insiste en ese doble pivote, vai Cintia a buscar ese bloqueo, balón que lle peta no pé, quere correr os lavadores. Aí vai o balón demasiado longo, que vai a chegar vai ser Itaisa, pero simplemente o que vai a escoltar o balón para que lle chegue Alba. Pois nova perda de balón para o Balonmán Lavadores. Hai nervios, notas. Se nota, sí. Moito en xogo. Xogando moitísimo. Cintia, penetración clarísima. Sacando un gol para o Reconquista para poñer o máis 2. Ben Mara tamén poñéndolle intensidade a parada de Alba, pero vai a haber 7 metros. Pois vamos a ver aquí a repetición. Sí, contacto de Carla. Una penetración de Mara. Pero como dicía, Alba entonándose pouquiño a pouco. Quen vai a tratar de convertir os 7 metros vai a ser Mara. Subía o colexiado. Mara lanzamento superando a Alba. Quinto gol de Mara. 11 minutos do segundo acto. Poniendo un pouquiño de pausa no ataque aí. Cintia situando a Itaisa para comenzar o ataque. Balón que chega ao extremo. María que non se atreve, desdóblase Irene. Balón para Carla. Chega o balón ao extremo, non se atreve tampouco Marta nese lanzamento. Sigue o ataque sostido por parte do Reconquista. Solicitan o pasivo dende a bancada de Lavadores. E levantan a man os colexiados. Efectivamente, iniciase o ciclo de pasivo agora. 4 pases para rematar Irene. Cintia, lanzamento de Cintia, parada de Antía, precipitación ahí de Cintia porque non estaba nada elaborado. Atacando Lavadores, o erro no pase de Naira. Ven ese impar que se xogou Cintia, señalando ese erro. No equipo de Lavadores, 17-18. Sigue un duelo emocionantísimo aquí en Monte da Vila. Balón para Cintia. Apoyándose en Carla. Cambia defensa 5 un Anxo. Balón cara ao extremo. Marta Matamala conseguindo gol polo corto. E vaise de 2 o Reconquista. Cuarto gol para Marta. Aí ven o balón que chega a Iria, non se vai atrever a poñer un punquiño de pausa. Iniciando un novo ataque o equipo do Barrio do Calvario. Naira, sonando con Alexandra.
Naira, voy a buscar a 2 para 2 con Carlota. Lanzamiento de Naira precipitado. Queda con balón Alba. 10ª parada de Alba, que también quiere opositar a ese MVP. O actuación de Alba ahora en esta segunda parte. Sí, Alberto, final as porteiras son as que están marcando un pouquiño as dinámicas do electrónico. Hay o ataque do Reconquista. Cintia queriendo buscar cara afuera. Ben defendida ahí. Ben marcada polo lavadores. Cintia buscando 2 para 2 con Itaisa. Lanzamiento de Cintia. Estaba ahí de nuevo en Antía. Para evitar cualquier dúbida. Itaisa poniendo balón en movimento. Cintia, balón para Itaisa. Quere xirar. Agora sí, eu creo que a Carlota van lle chegar os 2 minutos. Agarrón do brazo por detrás. Vamos a ver para quién son os 2 minutos. Ah, pois non. Pois Para non. Alessandra. Para Alessandra, efectivamente, os 2 minutos. Vais a producir os cambios no equipo de Anxo. Sale Candela a pista. Exclusión de Alessandra Valde. 17-19 en electrónico, más 2 para equipo que está atacando y en superioridad, recordamos. Cintia, balón para Irene, llega el balón franco a María, parada de Antía. Evitemos a repetición con muchísimo espacio María, pero oye muy corta esta vaselina. ¿Cómo quieres que chapare? Antía, ¿cómo quieres? Espectacular o xogo. No equipo de Reconquista, pero mellor aínda. Ui, conseguiu chegar Mara a tempo para evitar que saliera dos límites do campo. Achuchando a parroquia de Reconquista. Hay aviso de pasivo. Ahora Naira, hay perdón de Mara, de Naira con Cintia. Balón que se vai pola lateral. Oportunidade pro Reconquista para conseguir a máxima renda do encontro para elas, porque recordamos que o lavador xa estivo un +3 na algunha ocasión. Pois remando, bogando. O Reconquista que se puso por diante. Cintia nuevamente con moito espacio. Irene entre 1 e 2. A ver, golpe franco. E algo máis aí a parroquia do Reconquista. E tamén o banco do Reconquista. Cintia con carreiro libre, Carla batiendo aí no a Antía. Bo gol de Carla Caride, cuarto gol para ela. 17-20 máis 3 para Reconquista cando estamos no minuto 15. Pois vamos a ver que nos ofrecen, non, porque hai tempo Anxo, morto de Anxo. Creo que solicita tempo morto. Vamos a ver si agora podemos escoitar. Seguimos, bien, tranquilas. Jugamos con, se queda Naira, entra Candela, ¿vale? Está Paula, Candela, Cintia mientras sale este de 2, Mara, Iria y Carlota. Jugamos sin portera, ¿vale? Son 20 segundos, ¿vale? Ataque largo, 20 segundos, ataque largo, ¿vale? Jugamos con Paula doble, ¿vale? Abrimos, aprieta Mara, ¿vale? Sí, no hay prisa, si salen arriba, calma, ¿vale? Sí, vienen al cambio, Cintia rápido y tal, ¿vale? Sí, venga, vamos, la que está buena. Pizarra que saca aí Anxo, indicando que os 20 segundos que lle quedan de inferioridade son a xogalos a portería baleira. Pois vamos a ver se lle sale ben aí a Pizarra Anxo. E mentras tanto escoitamos as dúas parroquias. Como apretan, e mira que bonita esta imaxe do novo Monte da Vila, cheo a reventar. Fantástico ambiente que se está vivindo aquí en Ogrove este fin de semana de balonmán. Cheo totalmente o graderío do Monte da Vila. Ponse o balón en movimento. Candela co balón con Cintia.
deixando que corran un pouquiño os segundos para recuperar a xugadora excluída. Ben Mara poñendo directa, vaya golazo de Mara. Como está Mara tamén, Mara que non entende de calma, Cada vez que colle o balón cambia a marcha do seu equipo. Esas penetracións fanse durísimas de defender. Defensa 5-1 novamente do equipo de Anxo. Cintia ordenándolle a su extremo que se desdoble para iniciar ataque. Irene, Cintia con espacio, buscando ese deslizamento de Itaisa que vaya a conseguir el balón. A parada de Antía. E ven a contra do Lavadores. Siria que se pausa. Vaya a poñer todavía máis pausa aí a Alexandra. Inteligentemente porque o Reconquista xa tiña a toda a plantilla atrás. Candela que ven a continuidade de Candela, non atopa o arco aí, lástima. O lanzamento de Paula, porque o tiña todo a favor para buscar ese lanzamento. Ataque nuevamente para Balonmán Reconquista. Recordamos, Lavadores de Fauito Reconquista 20+2. Ataque, sonan os tambores, sonan as panderetas, siguen subindo os decibelios e intensidade que parecía que non podía ir a máis. Cintia, balón de Carla, cara Marta, novamente polo corto, batindo Antía esta vez. Quinto gol de Marta Matamala. Ben Mara, Alexandra, a penetración de Candela, o gol que consigue Candela. Primeiro gol de Candela no encontro, 19-21. Que partidazo estamos a vivir, Alberto. Xa estamos chegando ao minuto 20, é que está me pasando, non sei a ti, pero a mí voando. Acción de gol e contragol. E ataque novamente para o equipo do Balonmán Reconquista. Cintia buscando un para un, ben defendido ahora contra Alexandra e Carlota. Jugando nuevamente el equipo que viste de negro. Irene, Carla Caride, defendida por 3 jugadoras. Demasiado espacio para Marta, que ahora optó por el lanzamiento ao longo, pero ahora sí que non atopou porta. Ataca nuevamente el equipo de Lavadores. Penetración de Alexandra, bien defendida ahí. Muy bien defendida por Ana. Ataque nuevamente para el equipo que viste de verde. Ahí a parada de Alba. De Alba, que sigue entonadísima. Ese lanzamiento de Valerie. 11 paradas leva xa Alba. 16 leva Antía. Pois casi nada para unha e outra porteira. Pois sí, duelo de cartametas temos aquí no Grove. Cintia que se desdobla. Ven Carla Caride a buscar o balón. Querendo penetrar. Golpe franco. Se axuda ao límite de Carlota. Atacando nuevamente Carla Caride. Balón para Irene. Carla, balón para Cintia. Vai a buscar o Carreiro. Esa cinta de brazo queda anulada. Acción. Y sigue atacando o Reconquista. Man arriba. Lanzamiento, gol de Ainhoa da Rocha. Segundo gol da pivote do Reconquista. Tempo de Mopa. E tamén de templar un pouquiño os nervios de un e de outro equipo. Qué bonito está sendo o partido, María. Como me estou divertindo. Sí, como estamos a disfrutar. Porque a verdad que está sendo un partido precioso. A grada está increíble, animando os seus equipos, que é o que máis nos gusta. Aí temos Reconquista, aos rapaces da primeira nacional do Reconquista animando as súas rapazas.
bueno, ataque nuevamente de Lavadores. Máis 3 para Reconquista cando vamos a entrar nos 10 últimos minutos. Treito final definitivo. Mara. Ven aí a defensa de Laura no centro. Se centra la defensa entre Laura y Ana Orge. Poniéndose muy dura, ahí está chapa de Ana Orge en ese lanzamiento de Candela. Me parece que ya empieza a salir todo o Reconquista. 19-22. Ataque de Reconquista para tratar de irse a máis 4. Una distancia que ahora se comenzaría a ser un pouquiño sustanciosa para elas. Irene, a penetración, o balón non atopa o arco. Pois parece que se resiste o máis 4. Non foi antes na tentativa do Lavadores, non foi agora na tentativa do Reconquista. Esta cousa axustadísima. Pasos que ya subían a Mara. Mara que está abusando un exceso de ese llegar, botar e agarrar. Y o Reconquista está sabendo, están saliendo neses impares con esa presión ao central para afogar o pase de Mara. Atacando nuevamente ahora Balomán Reconquista. Cintia ordenando ao seu equipo. Iniciando o ataque, aí vai Cintia. Balón cara súa compañeira. Hai aviso de pasivo. Vai Irene a xogar 2 para 2 con Ainhoa. Quería buscar o pase, pero ben defendido aí polo equipo de Lavadores. Empieza a reinar un pouquiño a desesperación as rapazas do Calvario. Cintia buscando a penetración, vai a haber un novo golpe franco. Recordamos situación de pasivo. Irene no lanzamento, petó una cruceta, quiere correr a Lavadores, vai pola banda sola. Ahí está, consiguen atopala. Adentro. Fantástico gol de Raquel. Na contra, poniendo 20-22. Ahí vemos lanzamiento de Carla, qué golazo, petando ahí ese balón na escuadra. E a 2 outra vez. E temos partido, Alberto, temos partido estos 7 minutos e medio que nos quedan. Que ninguén se despegue, balón para Ainhoa da Rocha, defendida por 3 xogadoras. Que garra, como van aí as 3 a axudarse. Sabedoras de que unha defensora sola pode ser terrible. Tempo parado e tempo de mopa novamente. Pero que dicía, ten que ser ata 3 xogadoras que nos vayan a defender a Ainhoa para evitar males maiores. Qué bonito está aí o Monte da Vila. Mais cheo non pode estar, Vemos aí un oco, 2, seguro que está reservado para a seguinte final. Podría entrar máis xente, sí, pero xa sabemos que isto está limitado uns poucos. Agraciados, sí ou non? Buscando aí a Anabel, balón cara Marta Matamala, balón o longo, non atopa o arco de Antía. Os lanzamentos de Marta que foron o largo non atoparon porta, Pero os do corto. Candela, fantástico, un balón moi gol de Candela. Subindo a intensidade, subindo os decibelios, subindo a emoción no Monte da Vila. 21-22, Fainada estaba máis 3 e Reconquista, María? E pouquiño a pouco rascando coa uña, pouco a pouco. O Lavadores poñéndose a un. Van arriba de Irene. Ainhoa que sae da cova para auxiliar a primeira línea. Anabel, balón para Irene. Marta, novamente Irene. Anabel pide a Parroquia de Lavadores pasiva, ahí está. Situación de pasivo, Irene para parada de Antía. O reseite para María, gol de Reconquista. Pero vaya paradón de Antía, quedou o balón franco aí a María. E golazo a escuadra. Gol de María Montero, aí agora o balón que non atopa a porta.
La emoción o límite. 21-23. Pálpase no ambiente esa emoción da que falas, Alberto. Atacando de nuevo Reconquista, chuchando a Parroquia de Lavadores, pidiéndose a o pasivo. Ahí está Irene, con Carla, balón para María. Sigue a circulación de balón, Carla queriendo percutir y penetrar. Antía novamente sacando a man. 18 paradas da porteira de Lavadores. Novena primera parte, novena segunda ainda lle queda tempo. Espectacular, Antía, hoxe. Anabel, balón para Marta. E polo corto sí que ten oco Marta. Antes o dices, Alberto, parece que te escoitou. Sexto gol de Marta Matamala. 5 últimos minutos. 21-24. Después de estar a un gol a Lavadores, nuevamente renda de 3 goles para o Reconquista. O que son 2 minutos no balomán, de estar a 1 a estar a 3. Ahí va o balón, golazo de Lavadores. O gol de Raquel. Pues mira, está me chivando aquí o equipo técnico María. Casi 500 personas seguindo a final a través da canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Que alegría poder levar tanta emoción, Eu sempre o digo, pero o balomán é o deporte de moda aquí en Galicia. Como achucha aí. O graderío. Carla, balón para Marta, vais a atrever. Agora sí polo largo. O gol de Marta Matamala. Collendo rendas do seu equipo. Séptimo gol para Marta. 22-25. Menos de 4 minutos para chegar ao final de esta interesantísima final femenina. Queda todavía tiempo a distancia de 3. Puede ocurrir de todo. Alessandra, Panamara, escurre se lleva a Alessandra, queda el balón a Reconquista. Carla que llevía a su compañera quieta. Calma, queremos el balón. Hay que jugar con cabeza, con inteligencia. Pues sí, ahora hay que darle continuidad, perder tiempo, asegurarse. Porque a ventaja é moi curta, xa vimos fai uns minutos o que pode acontecer aquí en nada. Esa miramos tamén un contra do terceiro e cuarto puesto entre San Bartolomeu e Cangas, que un minuto pode dar para moito. Carla Carido, lanzamento, batindo Antía. Pois un gol que pode ser capital e Anxo que se ve obligado a pedir un novo tempo morto para apelar a épica. Hasta el final seguimos más que vidas, ¿vale? Sí, peleamos hasta el final. Ese es nuestro ADN, ¿vale? Competir de principio hasta el final, ¿vale? Una cosa, ¿vale? En ataque, buscamos ataques rápidos, ¿vale? Jugamos con 7, ¿sí? 2 pivotes. Paula, Paula, ¿vale? Valerie, Candela, Alex, Mara y Raquel, ¿vale? Jugamos lo siguiente: pivote 1-2 Carlota, 2-3 Paula, cruce corto y decido. Bien, cruce corto y decido hacia afuera. Defendemos 4-2, ¿vale? Defendemos 4-2, defiende Candela arriba con Paula, Alex atrás, Candela arriba con Mara, vamos. Pois aí xa xogando todo polo todo Anxo. Non lle queda outra, agora mesmo hai que apelar un pouquiño a épica, arriscar o máximo para xenerar erros o equipo do Reconquista. E a ver como pode dirimir este primeiro ataque que ten que xa é vital, ten que conseguir o gol o equipo de Anxo para poñerse a esa distancia de 3 goliños e logo arriscar con esa defensa 4-2 que indicaba Anxo as súas pupilas. Valeira porta o equipo de Lavadores. 3 minutos para chegar ao final. Movimento de balón por parte de Lavadores. Mara, Carlota, balón cara Valerie. Busca esa reviravolta Valerie. Precipitación para mí, Sí, coincidimos, Alberto. Estando unha máis, había que buscar un oco claro. Esa reviravolta de parada
Pues vamos a ver si esta defensa 4-2 funciona. Vamos a ver qué propongo lavadores. Aí está arrinconando o balón ao extremo. Se é unha das máximas dunha defensa, dun ataque contra o 4-2. Non chegar o balón ao extremo, porque o que busca a defensa, a parada de Antía, recolle Itaisa e pongo máis 5. O gol de Itaisa dende a liña de 6, ese reseite que lle chegou a man. Atacando nuevamente a lavadores. Candela buscaba liña de 6 a Paula. Vai a haber golpe franco por aparecer un P. Alessandra. Mara. Vai a buscar percutir. Balón a liña de 6 hacia Paula. Vai a haber 7 metros. Piden que se deteña o tempo. Está inteligente Mara indo cara a liña de 7 metros para que os colexiados teñan que parar o tempo. Pois mentras non estea a lanzadora, os colexiados non van a parar o tempo. Momento de Mopa. Máis 5 para Reconquista, 22-27. Mara preparada para engatillar. Aí iso pausa, iso fin. Aí está o lanzamento, Pau e o reseite que lle queda a Carla Caride. ¿Cómo foi, Carla? Mira, vamos a verlo na repetición. Como a un lóstrego. Por Dios, que non se me escape ese balón. Acariciando o pase a fase de ascenso. O Balonmán Reconquista. Un equipo que ademais tivo que lidiar con a sanción de 6 puntos a principio de tempada por non ter os equipos reglamentarios, o equipo juvenil. Ven a contra de lavadores. Candela, gol de Candela. Maquillando un pouquiño o resultado, apelando a épica. 23-27, máis 4 para Reconquista. Celebrando a parroquia do Reconquista. A victoria desta final for. Escapa o balón a Carla en bote. Aviso de pasivo. Ven Carla en bote. Sigue en bote. Aí está Anabel, o lanzamento. Vai a haber golpe franco para Reconquista. Atacando de novo Anabel, hay aviso de pasivo. Balón para Irene, o lanzamento por enriba do arco de Ainhoa. Atacando de novo a lavadores. 23-27, Mara poñéndolle un poquinho máis de velocidade. Paula non é quen de xirar para conseguir o lanzamento. 10 segundos para chegar ao final. Candela, Alessandra, lanzamento, peta na defensa, vai o balón cara a Curruncho, xa non vai a atacar siquiera lavadores. Aí está, explosión de alegría no equipo do Reconquista de Vigo, que consigue a victoria e o pase a esa fase de ascenso a categoría nacional. Qué partido máis vibrante, qué partido de alternativas o que acabamos de vivir. Esta vez consigue gañar Reconquista. Como sempre dicimos, non hai derrotas, sino que hai situacións para aprender por parte de lavadores. E moi enteiras, moi ben aí as rapazas de lavadores. Felicitar desde aquí tamén as xogadoras de Anxo. Fantástico partido que xogaron as rapazas de lavadores B. 23-27. Aí está o Reconquista indo a celebrar coa súa parroquia. Está na esquina do 40x20, onde está a súa afección. Aí as temos a pé de campo, disfrutando do momento, como non. Algo que levaban perseguindo toda a tempada. Non pudo ser a través do título que recordamos que se levou o Calvo Siria. Aí temos a afección da Reconquista. Mira, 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 que ben o están celebrando, que ben o están pasando xogadoras e afección
Aí tamén a outra parte. Anxo querendo levantar o ánimo as súas xogadoras. Aí está o Reconquista, rapaces do Reconquista celebrando o aplauso que recibe o Lavadores da súa parroquia. Moita xente que se desplazou do barrio do Calvario. Aquí o Monte da Vila do Grove. A alegría que vai por barrios neste caso. A alegría do equipo do Reconquista de Vigo, que consigue ese pasaporte. Agora ainda terá que pelear, preparar esa fase. Pelexar moito, ainda que vamos, de seguro que o equipo de Miguel vai a preparar a conciencia. Esa fase de ascenso, a que todavía puede optar a organizar incluso se quisiera. Esa fase de ascenso, ese pasaporte para unha loita cara a plata. Moitas desas xogadoras que ten xa o Reconquista que xa teñen experiencia nesa categoría. E aí van a inmortalizar o momento, fundirse xogadoras e a afección. Aí temos todos xuntos, afección e xogadoras. Bufandas o aire, disfrutando do momento que ben o teñen merecido as rapazas do Reconquista. Vai a ser duro aí, é difícil a María ter que raptar a alguén, María? Porque... Las veña, dúas para falar. E a Reconquista léale e non lle escoita. Vas a ter que recollelas, pero polas orellas, María? Creo que xa veñen agora, xa falou con elas. Mira, xa se van a chegar Ainhoa da Rocha e Carla Caride. Foron obedientes, non vamos a ter queixa. No fragor da batalla, na emoción da victoria. Aí as veñen, xa. Pois aí van Carla Caride e Ainhoa da Rocha. Bueno, benvidas ao directo. Benvidas campeoas da Final Four. Carla, como viches esa final? Estamos moi contentas e moi orgullosas do traballo feito, sen dúbida. Onte xogamos con moi boas sensacións e eso fixo que hoxe xogásemos un pouco máis tranquilas e que saísen tamén as cousas. Ainhoa, que dicir? Que afición, que partido, non puido ser mellor. A verdade é que sí, a afición estuvo moi ben. Non esperábamos tanta xente con nós porque ao final Reconquista é un club moi pequeno, por así decirlo, femenino. Solo leva 2 anos no club. Bueno, Alberto, menuda encerrona. Nada, para elas, que disfruten o momento. Vémonos na final masculina agora nun Sintres. Seguimos a tomar un Sintres de descanso, recordade, a 7 aquí en directo outra vez na canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán. A segunda das finais da tarde, que esperamos que sexa do mesmo nivel da que acabamos de vivir. Imos a tomar un momentiño de respiro, imos a quentar a gorxa e volvemos nun Sintres ata agora.